Visualicen vostedes que isto é un supermercado o que temos aquí cheo de leites de diferentes tipos que un di, pero a ver, eu cal merco? Imos a ir leite a leite, se che parece, querido Héctor. Imos a empezar cun clásico que é a leite enteira, que é a que se nos dixo de toda a vida, por exemplo, cando éramos pequenos, desta é a boa porque esta que ten grasa, pero claro, cando queres porte un pouco fit, que dis, esta non. Claro, ou incluso cando o colesterol estaba alto era a primeira que non la sacaban, non? Esa leite enteira de non é que tes o colesterol alto, fora o leite enteiro. Isto era antes porque a ciencia sempre avanza, a sanidade avanza, a ciencia tamén, e que sabemos a día de hoxe que o leite enteiro é quizáis un dos máis interesantes, porque sí, é certo que o nivel de graxa... Que leva un vaso de leite enteiro e estamos vendo? 100 mililitros de leite, ou seja, un pouquiño menos de un vaso pequeno, 100 mililitros levaría 3,5 gramos de graxas, que algún pode dicir, bueno, é que a que máis graxa ten, pero sabemos que son ácidos graxos poliinsaturados. Que quere decir isto? Primeiro, que son ácidos graxos que a maior parte deles son interesantes desde o punto de vista nutricional e vai provocar máis saciedade. Isto que quere decir? Que ti, se tomas un vaso de leite enteiro, vas a estar máis saciado e non vas a andar picoteando ao longo da mañá. Sen embargo, se ese vaso de leite desnatada leva, como veremos despois, moi pouquiña graxa e vas a estar moi pouco saciado e vas querer picotear máis a miúdo. Vemos que de azúcar leva 4,7 gramos, non é que lle boten azúcar, coller o azucarareiro e botarlle azúcar, non. Refírese á lactosa, este azúcar presente de xeito natural no leite, e proteínas 3,5 e calcio 125 miligramos. Vemos que é moi interesante nutricionalmente este leite enteiro e que ese efecto saciante, además chea de vitaminas, así que é unha moi boa opción, incluso para persoas que tiveron o colesterol alto que ora teñen xa controlado, poden recurrir a este leite enteiro porque non vai facer que lle suba. Logo che pedirei, Héctor, que me poñas unha nota, unha conclusión final sobre se teñen vostedes dúbidas cal é a mellor para escoller, pero imos repasando. Imos a semidesnatada, que ademais temos aquí os prezos, a diferenza entre elas é moi pouca. Que me podes decir da semidesnatada, Héctor? O problema que ten a leite semidesnatada é que perde a metade de vitaminas A e E. É dicir, non é que as perda todas, pero sí que nese proceso de quitarlle a nata e quitarlle algo de graxa, levámonos tamén parte das vitaminas A e da vitamina E. Levamos tamén un pouquiño de calcio, pero é moi pouco, realmente non hai moita diferencia, e baixan un pouquiño as proteínas. O que baixa sobre todo son as graxas, 1,5. Pasamos a menos da metade das graxas, perdemos tamén un pouco dese efecto saciante, entón, bueno, é unha opción que non é a máis completa, é un pouco intermedia e que podería ser interesante, por exemplo, para persoas que están buscando, pois como decías un principio, meter un poquinho de menos graxa ao corpo e tamén incluso baixar un pouquiño eses triglicéridos, ese colesterol, sen recurrir á seguinte. Héctor, se estou entre a semi e a desnatada, cal me recomendas? Pois entre a semi e a desnatada, eu recomendaría a semi. A semi. Por qué? Porque imos ver a desnatada, compañeiros. A ver, claro, a desnatada entendo que no apartado de graxa será 0,5. 0,5, ou seja, prácticamente nada, 0,5. Cal é o problema? Que nos estamos levando tamén, a parte da graxa, a vitamina A, a vitamina D e a vitamina E. É dicir, o leite desnatado apenas ten vitaminas, levámonos casi todas as vitaminas, si é certo que conserva moita parte do calcio, baixan un pouco as proteínas, pero vemos que o azúcar, a parte de lactosa, na enteira era 4,7, aquí 4,6, ou seja, realmente temos o mesmo nivel de azúcares, pero levándonos esa graxa e levándonos as vitaminas. Entón, hai xente que di, a leite desnatada é como auga, pois casi, ou seja, non é que sexa auga, pero ao final vemos que estamos nos levando moitas partes interesantes do leite, entón, bueno, entre a desnatada e a semidesnatada, eu preferiría a semidesnatada. Semidesnatada. E a xente que agora se tira a pola leite de cabra e de ovella? Que a min isto me chama moito a atención. A verdade é que tíranse, primeiro, porque teñen un poquinho de cartos, porque son o prezo caras, alto. Aquí o estamos vendo, claro, a diferenza co leite desnatado, semi, son caras, ademais non se atopan en todos os lados. Pero aí están vendo que, claro, un 80, ollo coidado, e ata 2,20 € a leite de ovella, madre mía, dime que isto é ca leite coa que se bañaba a Cleopatra, polo menos. Sí, como fagan as torradas con estas, entón sí que, ollo, porque o prezo sí que se vai disparar. A ver, pero paga pena pagar iso? Pois mira, a de leite de cabra ten máis vitamina A e vitamina B que a de leite de vaca. Ou seja, ten máis vitaminas que a de leite de vaca. Vemos que de graxas, máis ou menos, está aí, en eses 4 gramos,
ten un pouquiño máis de calcio e máis ou menos de proteínas e de azúcar, estamos aí. Cal é a parte interesante da leite de cabra? Que ten menos lactosa que o leite de vaca. Ah, está moi ben. Persoas que a leite de vaca non lles acaba de sentar moi ben, pero tampouco son intolerantes á lactosa, poden probar coa leite de cabra. É porque ao ter menos cantidade de lactosa van a dixerir moi ben. É unha leite que se dixire moi ben, esta leite de cabra, é moi interesante, moi nutricionalmente vemos que está moi ben e que ten un moi bo perfil de vitaminas e de minerais, ou seja que si é certo que a parte mala é que é máis cara, pero si é certo que se tomamos, por exemplo, un vaso de leite ao día e non nos acaba de sentar moi ben, esta sería unha boa opción para probar. A leite de cabra mellor que a de ovella, se temos que escoller ou ambas as dúas? É que a de ovella, o problema que ten a de ovella son principalmente, como vemos, ten 6,2 gramos de graxa. É dicir, a leite de ovella ten moita cantidade de graxa, ten un poquinho máis de calcio tamén, de azúcar está máis ou menos equilibrada. Que pasa coa de ovella? Que realmente está pensada para persoas que teñen un desgaste físico moi alto. Persoas que teñen unha exigencia física moi alta e que necesitarían pois ese aporte extra de graxas. Si é certo que se dixire bastante ben, pero claro, é unha leite que leva máis cantidade de graxa. Vale, a ver, conclusión que eu saco despois de escoitarche, non sei na casa. Ahora imos cas bebidas vegetais que tamén hai no súper, pero de leites. Se tes cartos a de cabra, está ben, sí. E se vas máis susto, a enteira. A enteira, efectivamente. Bueno. A leite de cabra e a leite enteira estarían moi equilibradas, serían moi boas opcións. Podemos probar, ou se non atopamos no supermercado que teñamos cerca, a de cabra, a leite de vaca sería moi boa opción. Se nos custa dixerir un pouco máis, temos que compensar e decir, bueno, gasto un pouco máis de cartos, pero dai xiro mellor. E a de leite enteira é moi boa opción, incluso para persoas, como digo, que teñen aí problemas, andan aí no límite de colesterol, o que che vai facer subir o colesterol non é o leite enteiro, é o resto de cousas había moito mito co leite enteiro. Vale, e repasamos agora isto que imos chamarlle bebidas vegetais, non? Porque isto de leite teñen o susto, que temos de avea, en fin, dun montón de cousas no súper que teñen aí os prezos, baratas non son. O que quero que me digas, eso, de amêndoa, de soia, de avea, hai de todo. É que perdeste no supermercado, de arroz, perdeste porque hai... Isto que nos aporta, Héctor, nutricionalmente falando? Pois mira, aquí puxemos leite de amêndoa porque é a única a que lle podemos chamar leite. Non leva leite, pero sí, legalmente permíteselle que se chame leite, pero realmente son bebidas vegetais todas estas 4. Para quen son interesantes? Primeiro, para persoas que teñen intolerancia á lactosa ou alerxia á proteína de leite de vaca. Esas persoas que teñen alerxia ou intolerancia teñen que recurrir a bebidas vegetais, que poden ser de amêndoa, de soia, que vimos ver que realmente o calcio que levan sempre é engadido, porque estas non teñen calcio. Ninguna destas leites vegetais, destas bebidas vegetais, teñen calcio. Entón, na fábrica, bótanlle ese calcio engadido para que poida ter algo. A nivel de graxas vemos que están moi ben, que teñen un perfil de graxas moi baixo e de azúcar tamén xeralmente, quitando por exemplo a da avea ou algunha de cereais que ten un perfil máis alto e sempre vixiando que non lle boten engadido, estarían moi ben, moi equilibradas. Que pasa? Que por exemplo a de soia é moi interesante para mulleres, por exemplo, na perimenopausia ou na menopausia, porque ten isoflavonas de soia e ademais vemos as proteínas que ten, 3,4, é unha da que máis proteínas ten, entón ten moi bon perfil de proteínas e ten esas isoflavonas de soia que nos poden axudar. Bueno, pois quedámonos con ese conselliño, espero que lle servira na casa. Creo que temos algunha preguntiña para ti, querido Héctor, así que imos a ver, que nos consultades. Non teño intolerancia, pero dende hai un tempo bebo leite sen lactosa. Outro clásico. É malo? Claro. Pois benvido a intolerancia. Claro, que pasa? Que é o que ocorre? Que se nós non temos intolerancia á lactosa, se non a temos, non está diagnosticada, e que alguén na familia sí que a ten, e dicimos, bueno, pois vou beber esta leite para non andar mercando dúas. Se ti bebes leite sen lactosa e non eres intolerante, é moi probable que acabes sendo intolerante á lactosa, porque o teu sistema digestivo deixa de producir lactasa, que é a enzima que nos necesitamos para digerir a lactosa. Isto non ocorre porque un día bebas un vaso, non vai pasar nada. Pero sí é certo que se no longo, durante meses e meses e meses, estás bebendo este tipo de leite, moi probablemente acabes sendo intolerante. O día que te tomes un yogur, pois hinchado, claro. Bueno, imos con outra cuestión. Gústame digerir o leite, recomendaronme tomar o de cabra. É unha boa opción? Como decíamos, é moi boa opción porque é moi digestible. Vemos como tiña moi pouca cantidade de lactosa e ademais dixírese moi ben. É unha moi boa opción a nivel digestivo, así que o malo é o prezo que ten. O malo é o prezo, como antes aclaramos. E non sei se hai algunha dúbida máis para ti, Héctor. Dime que sí, a ver que nos consultan.
É mellor tomar leite enteiro ou desnatado para controlar o colesterol? Pois mira, desnatado. se vimos facer unha analítica e o colesterol está moi alto, moi disparado, si é certo que puntualmente podemos recurrir ao desnatado para axudar a controlar ese colesterol. Unha vez que o colesterol está nun límite aceptable ou xa baixou e xa o temos ben, podemos recurrir ao leite enteiro. Que o leite enteiro non nos vai disparar o colesterol. Como decíamos, o leite enteiro ten máis efecto saciante, durante máis tempo vamos picotear menos ao longo da mañá, entón moi probablemente suba menos. Así que moi boa opción o leite enteiro. Pois, Héctor, moitísimas grazas por aclararnos todas estas cuestións tan prácticas.